Nós, a raíz desas cartas, pois unha vez máis manifestamos a nosa predisposición a falar de calquer outro aspecto que se quera incluir nesta reforma. O que si é certo é que ata o momento o único que temos escoitado é que non queren falar en ningún caso da reducción de deputados, o que o mesmo non comparten co Grupo Popular a idea de que nun momento no que estamos todos, toda a sociedade, todas as administracións a facer un esforzo de exemplaridade, de contención do gasto e de, polo tanto, de mellor uso dos recursos públicos, pois nese aspecto eles deciden non entrar. Eso, digamos, o que está bloqueando calquera outra actuación, dito cual, eu intentarei poñerme novamente en contacto co Grupo Socialista a través do seu portavoz para ver se mudou algo ou teñen algunha cuestión máis específica que aportar a este debate.